O 23 de febreiro. No noso cole celebramos o día de Rosalía de Castro. Escoitade, escoitade. Adiós ríos, adiós fontes. Adiós ríos, adiós fontes. Adiós regatos pequenos. Adiós vista dos meus ollos. Non sei canto nos veremos. Miña terra, terra donde meu criei. Hortiña que quero tanto, figueriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento. Paxariños piadores, casiña de meu contento. Muiño dos castañares, noites claras do luar. Campaniñas timbradoras da igrexiña do lugar. Amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor. Caminiños entre o millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento. Deixo a casa onde nací. Deixo a aldea que conozco por un mundo que non vi. Deixo amigos por extraño. Deixo a veiga por volar. Deixo a fin, tanto que quero volver a Londres. Adiós, adiós que me vou. Erviñas do Camposanto, Onde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto. terriña que nos criou. Ya se oye, lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar. Mi hai contadiño, nunca máis han de tocar. Adiós tamén que adiós por sempre quizais. Digo che este adiós chorando. Desde Mariña do Mar. Non olvides que viví. Se morro de soidás. Tantas leguas, mar adentro. Miña casiña meu lar.